Ola, alumnado de primeiro da ESO, imos ver como se fai un problema sinxelo de reparto proporcional directo. Isto facémolo cando temos unha cantidade e queremos repartila non a partes iguais. Se quixera repartir entre 3 a partes iguais, divido entre 3 e xa está. Pero se quero repartir que non sexa a partes iguais, senón en proporción a algo que pasou, pois teño que facer un reparto proporcional directo. Vexamos o exemplo. Os cursos de primeiro, segundo e terceiro da ESO dun colexio recadan 610 euros para facer unha viaxe. Deciden repartir o diñeiro en partes non iguais, se non dividíamos entre 3, senón directamente proporcionais ao número de alumnado que hai en cada curso, de tal maneira que primeiro da ESO ten 50 alumnos ou alumnas, segundo da ESO ten 48, ten menos, tocaralle menos. E terceiro ten 24, moitos menos, tocaralle moito menos. Entón, para facer un reparto proporcional directo, o primeiro que fago é sumar, atención, sumar esas cousas polas que teño que repartir. Neste caso é o número de alumnos, o que marca a proporción. Entón, o primeiro que fago é unha suma, chamolle ese a suma, serían 50 máis 48 máis 24. Fago a suma. 50 máis 48 máis 24. E dame 122. 122 alumnos e alumnas en total. Despois, o seguinte que fago é dividir a cantidade a repartir entre a suma para saber canto me tocaría por alumno. Divido a cantidade, que son 610 euros, entre o número, entre o que foi a suma, o número de alumnos. 610 entre a suma, e dame exactamente 5. Vale, e agora xa teño, digamos que xa teño a cantidade que toca por alumno, e agora o que fago é multiplicar esta cantidade, este resultado de dividir a cantidade de repartir entre a suma, multiplico por cada un dos cursos e poño a resposta aquí nesta chave. A primeiro da ESO correspondenlle a primeiro da ESO correspondenlle 5 por 50, porque había 50 persoas en primeiro da ESO, o sea, 250 euros. A segundo da ESO correspondenlle 5 por, o sea, collo este 5, que sería o meu multiplicador, vale, por 48, e sería 240 euros. E a terceiro da ESO correspondenlle 5 por 24, que son 120 euros. Fixadevos, 24 a metade de 48, 120 logo a metade de 240. O que ten menos, a metade de alumnos corresponde a metade de euros. E desta maneira queda resolta o problema de proporcionalidade directa.